Carlos Balsa incorpórase como novo fisioterapeuta do Noia Portus Apóstoli. O cadro branco amplía así a súa colaboración con Centro de Fisioterapia Noiés por unha nova tempada. O cadro branco ampliou así a súa colaboración co Centro de Fisioterapia Noiés por unha nova tempada. A relación entre o Centro de Fisioterapia Vincit e o Noia Portus Apóstoli cumprirá un episodio máis nesta campaña 2021, despois de renovar o acordo entre ambos para que os xogadores do conxunto de Marlon Velasco manteñan o seu físico nas mellores mans e cuidados. Carlos Balsa será o profesional que estea máis preto dos futbolistas noieses, vixiando o seu estado muscular e físico, para asegurar así que se atopen nas mellores condicións posibles para afrontar cada compromiso desta nova tempada, incorporándose como novidade ao corpo técnico do primeiro persoal branco.